está co meu tempo, non teño pra ti. Penso que aínda estou a tempo, non sei que distir. Cando vou quedo en Galicia, non vou pa Madrid. Oxalá que miña xente poida decidir. Calderada en Memphis, non todo é Bahía. Cando ela é de noite, a quen é de día. Se miro o meu portfolio, levo unha alegría. Ti podes seguir facendo que non o sabías. Xa levo un tempo avisando aquí nestas cancións. Díseche pa comprar ouro antes da inflación. Ti coas letras do tesouro e que non tes perdón. Non mates o mensaxeiro pola información. Agora que penso que carallo van a invertir estes en letras do tesouro. Algún destes non ten ni conta no banco. Home, ti pensas que gastando os cartos na caixa das zapatillas eres un antisistema? Boa sorte sendo antisistema, non me mama. Esquece xa o pasado, agora que facemos? Seguir flexeando, meu, porque podemos. Paso todo o día fumado, pero resolvemos. Dime canto e cando, logo xa veremos. New Balance 808 son de Tiago Lemos. Estou todo o día grindando, xa nunca caemos. Isto como estar xogando e que sempre gañemos. Galegos ata na lúa, xa nos coñecemos. A todos que agora están a traballar afora, non os que o fan por moda, os que lle meten a toda. E saúdos aos de dentro, iso ten moito mérito. Son máis de 800, miña puntuación de crédito. Puntuación de crédito é o número que califica a probabilidade dunha persoa para poder pagar súas deudas e préstamos. Vai de 350 a 850. Canto máis esa puntuación, máis barato e fácil é o acceso a financiación. Isto te permite unha vida moito máis sinxela, onde podes poñer o diñeiro a traballar por ti. Pero ti queres ser antisistema, guardar os cartos na caixa da Jordan, pois sigue sendo antisistema. E que teñas boa sorte, oiches? Manda carallo, na Habana.